Veña, é que nunca vi un micrófono, entón... Bueno, dicía que boas noites, grazas por estar aquí. Acabamos de escoitar a Lorena Castro e a Carlos Upiña, o dúo Ivory, ou Ivory, como querades chamarlles, interpretaron o tema Mujer contra Mujer e van a estar connosco un poquinho máis tarde xa para pechar este acto, ainda que vai haber ao longo desta tarde máis actuacións musicais. Quero darvos a benvida e as grazas a todas, a todos os que estades hoxe aquí, esta tarde de domingo, para asistir á entrega dos premios MECA, que, como sabedes, é unha tradición xa aquí no Grove de moitísimos anos. Unha tradición que serve para recoñecer o traballo, a traxectoria vital ou incluso a capacidade de reinventarse de moitas mulleres. A verdade é que foron moitas, non? Ao longo destes anos as que foron recibindo este recoñecemento. Moitas mulleres que todas elas teñen en común que conseguiron destacar nos seus traballos, ás veces, a pesar de moitas dificultades. Algúnas delas, pois, pode ser por estar traballando nun ámbito moi masculinizado, no que case todos son homes. Outros, como un caso que veremos hoxe, pois cando o teu ámbito de traballo está totalmente feminizado, é dicir, todas sodes mulleres, e normalmente nestes ámbitos hai uns problemas concretos que seguramente se vai falar aquí deles. E outras veces que isto vai vos soar a todas, está a dificultade de ter que compatibilizar ese traballo coas obrigas que tradicionalmente temos as mulleres xa sobre os nosos ombreiros, non? Que vos vou falar, pois, o traballo da casa, a familia, os cuidados, etc. Pois un ano máis imos recoñecer a dúas mulleres que seguramente sempre tendero conseguiron ser un exemplo en todo isto. E facémolo co gallo da celebración do Día da Muller, que, como sabedes, se celebrou este venres pasado. Un día que serve para que mulleres e homes tamén reivindiquemos a igualdade, porque diso se trata, de que todas, e fago fincapé que tamén todos, reivindiquemos a igualdade. A nosa loita das mulleres é moi importante, por suposto, pero que os homes nos apoien, pois tamén o é, e por iso tamén agradecemos que estean aquí. Así que imos empezar xa este acto e facémolo coas palabras da concelleira de Igualdade, Noemí Uceda. Un aplauso. Estaba un poquinho lonxe, imos de facer un máis longo aplauso. Moi boa tarde a todas e a todos, moitísimas grazas por estar hoxe aquí, acompañándonos en este acto, en este Premios Galameca, que, como ben decía Cristina, está encuadrada esta gala ou evento dentro das actividades que temos polo 8M. Si ben decimos que o 8M non é un día para celebrar, senón que é un día para reivindicar, para loitar, para pedir que haixa unha igualdade real entre homes e mulleres, o día de hoxe sí que é un día de celebración. O Concello de Grove decidiu dar estes premios no ano 2002, van xa 22 anos, aínda que esta é a 20ª edición dos premios MECA, porque non se puderon celebrar en 2 anos de todos estes. E fíxose precisamente, como ben decía Cristina, porque a verdade é que casi podo decir suscribo todo o que dixo ela, porque me amolou o discurso, e como ben decía ela, porque nos queríamos recoñecer as mulleres mecas, as mulleres que de alguna forma están moi ligadas co Grove, por todo ese traballo, por esa labor, e sobre todo a todas esas mulleres que conseguiron destacar en profesións que eran totalmente para homes. E unha anécdota, se me permite, Adelina, que me contaba outro día que a primeira vez que foi a arreglar unha persiana a unha casa, cando lle abriron a porta lle dixeron: ti, eu veño a arreglar a persiana, pois marcha que veña teu home. É dicir, os homes, sobre todo os homes, non entendían que unha muller pudera realizar un traballo de home como é arreglar unha persiana, como ser albanel ou ser carpinteiro. Porque realmente nas profesións de universidade, por decirlo de alguna forma, as mulleres somos as que máis matrículas temos en carreiras como arquitectura, dereito, carreiras das que se chaman de porvenir.
Pero non solamente somos as que temos máis matrículas, sino as que temos mellores expedientes. E a hora da verdade, somos moi boas para a man de obra, pero nos postos de relevancia, mayoritariamente son homes. E nós o que pedimos non é quitarlle o puesto a nadie, sino ter o lugar que merecemos. E merecemos, igual que calquera home, estar en puestos nun equipo directivo, un puesto de relevancia, porque somos tan capaces ou máis que os homes. E iso era o que queríamos nos reivindicar con estes premios, premiando a mulleres do Grove, que foron as primeiras en realizar unha profesión que antes era sempre cousas de homes, e sobre todo a mulleres que, como ben decía Cristina, se reinventaron. Foron emprendedoras. Empezaron con unha profesión, pasaron por moitas e agora están facendo cousas totalmente distintas. Pero en todas elas sempre tuveron éxito e sempre saíron adiante. Dentro de esta gala tamén recollemos o concurso de fotografía Día da Muller Traballadora, ou Día Internacional da Muller. Esta xa é a 13ª edición. Agradecer a todos e a todas as participantes, que este ano foi un grupo moi numeroso de todas partes de España e tamén de todas partes do mundo. Agradecer que participen e que colaboren con esta causa. Quixera agradecer aos 3 gañadores, a Arturo, a José Miguel e a Julia, por eses premios acadados. Noraboa para eles. Hoxe non poden estar aquí, pero sí que nos teñen unhas palabras, e tamén agradecer aos demais que, aínda que non gañen, animalos para seguir que sigan facendo nos próximos anos. E logo xa falar das 2 mulleres que hoxe son galardonadas, porque son 2 mulleres que unha dedícase máis á terra e a outra máis ao mar, pero dentro dos seus hábitos foron 2 mulleres loitadoras, valientes, que sacaron as súas vidas adiantes traballando sempre, sacando a súa familia adiante, e hoxe pódese dicir que son dúas gañadoras, Noraboa, Lola e Adelina. E xa para rematar, pois agradecer ao Consello Local de Igualdade polo traballo realizado, porque, bueno, somos moitas as que estamos aí, somos 13 mulleres que estamos aí traballando para que no Grove se fagan cousas para as mulleres, para que no Grove tratemos de conseguir que as mulleres teñan o seu puesto. Pero tamén é certo, como ben se dixo xa, as mulleres necesitamos dos homes para poder conseguilo, porque non solas non somos capaces, temos que estar todos xuntos. E tamén agradecer, porque nunca o fixen e hoxe vou a facer, a Cristina García, que tamén é unha muller meca, aínda que non está no Grove, pero que sempre que se chamou para esta gala sempre ven e desinteresadamente. Así que quero agradecerlle de todo o corazón que hoxe estea aquí e darlle as gracias de corazón. E nada máis, agradecer tamén a todas vostedes por estar hoxe aquí. Espero que a gala sexa do seu gusto e que disfruten moito desta tarde. Moi boa tarde e sede moi feliz. Imos agora con unha actuación musical. Imos ter a oportunidade nesta gala de escoitar música de alumnado da Escola de Música Municipal de aquí do Grove. É o caso de Mariña Solís San Martín, que nos vai interpretar unha peza a saxofón, o tema Sabor a mí, e está acompañada do seu profesor de saxo, que neste caso vai acompañala ao piano. Ele é Miguel Ponce Taboas. Un aplauso para os dous, por favor.
a Mariña e a Miguel. E imos ir xa coa primeira parte desta entrega de premios, que é o concurso de fotografía Día da Muller, que é unha tradición xunto cos premios MECA. Todos os anos nesta gala pois tamén se entrega este premio de fotografía. E hai que dicir, adiantaba Noemí hai un momento, que este ano houve moitísimas propostas, foron en total 96 participantes os que se anotaron, deles 39 eran mulleres, 57 eran homes, 188 fotos en total. Houve que facer unha criba para seleccionar 25 finalistas e escoller as gañadoras a partir de aí, e de lugares de todas partes de Galicia, pero tamén de todas partes de España. Non vou dicilos todos, pero un exemplo: Alacante, Xaén, Segovia, Cantabria, Salamanca, e logo de fora de España, por exemplo, de Argentina, Chile, Ecuador, México ou Venezuela. Estas fotografías, estas finalistas 25, están expostas no Concello, ainda se poden visitar, igual vostedes xa tiveron ocasión de facelo, pero se non foi así, antes de proceder á entrega dos premios, imos facerlles un vídeo, un resumo de cales foron estas 25 finalistas.
facer a entrega e comezamos polo terceiro premio. Teño que advertirlles que, claro, o ser todos de lugares tan dispares, hoxe non foi posible que estivesen aquí os tres gañadores, as tres persoas gañadoras, así que, bueno, imos tentar facer case como se estivesen, imos telos o máis pretiño posible. Para entregar o terceiro premio, vou pedir que suban ao escenario Elisa Lamelas e Laura Sáez, que son integrantes do Consello Local de Igualdade. Pido un aplauso para elas dúas. Elas son as encargadas de facer entrega deste terceiro premio, que a gañadora é de Cambados. Chámase Julia González Yáñez. A súa fotografía, que vimos no vídeo, titúlase Non sabía que ia ser a última. E temos un pequeno vídeo de Julia no que nos fala un pouco sobre a súa fotografía. Hola, que tal? Son Julia, son a gañadora do terceiro premio deste concurso. E nada, facía este vídeo porque hoxe non podo estar aí con vos, pero gustaríame agradecer a todas aquelas persoas que decidiron que a miña fotografía tiña que estar entre as fotografías ganadoras. Nada, para mí esta foto significa moito porque, sin sabelo, foi unha das últimas fotos que lle fixen a miña avoa. Significa moito para mí e para a miña familia porque quedamos un recordo bonito de ela, algo moi concreto que eran as súas mans coas que cosía, coas que calcetaba, coas que nos facía de comer e coas que nos daba tantas mostras de cariño. Nada, alegrome que vos gustara e moitas grazas. Bueno, pois Elisa vai facer entrega este premio. Como Julia non pode estar aquí, vai recoller no seu nome Pili Galiñanes, así que, por favor, Pili. Bueno, pois este é o terceiro premio de fotografía, grazas ás dúas. Imos ir co segundo premio. Para entregalo, pido que suban ao escenario Rosa Díaz e Sara Abeijón, que tamén son integrantes do Consello Local de Igualdade. Un aplauso para elas tamén. Bueno, seguimos coñecendo tamén as integrantes do Consello Local de Igualdade esta noite. O segundo premio de fotografía é para neste caso un autor, José Miguel Romero Barco, de Guipúzcoa, coa fotografía Salto, que tamén puidemos ver aí. José Miguel tampouco puido estar, pero tamén temos un vídeo coas súas palabras. Saludos desde Guipúzcoa. Antes de nada, pediros disculpas por no estar ahí con todos vosotros. Suelo acudir a este tipo de eventos, primero por respeto y segundo porque me gusta. Pero esta vez era demasiado complicado, tanto por motivos familiares como profesionales. Respecto a la fotografía que habéis premiado, intenté buscar un encuadre, una perspectiva visual un poco exagerada, precisamente porque lo que quería representar era una deportista muy pequeñita frente a un gran obstáculo. Y es que de eso se trata, es una especie de metáfora en la que quiero venir a decir que la mujer de hoy en día, por muy difícil que este mundo se lo quiera poner, siempre podrá superar cualquier barrera. Bueno, gracias por el premio y a ver si el año que viene puedo estar ahí con todos vosotros. Muchas gracias. Pois, en lugar de José
de José Miguel Romero, a que acabamos de escoitar, vai recoller este segundo premio de fotografía Juan Ramón Outeda. Pois, por favor, Juan Ramón, secretario, e facemos entrega deste premio. Bueno, e para o primeiro premio pásanos un poquinho o mesmo, xa que a persoa gañadora é de Madrid, así que, bueno, vou pedir que suban ao escenario Carolina Fita e Susana Millán, tamén para facer esta entrega. Un aplauso para elas, por favor. E a fotografía gañadora, a que levou o primeiro premio, é de Arturo López Illana. Como dixen, madrileño, hoxe non está aquí, o título é Vida enladrillada. Podemos vela antes, lembramos que tamén está no Concello exposta xunto coas outras fotografías, e imos ver as palabras do gañador, de Arturo López. Buenas tardes a todos. En primer lugar, os quería dar las gracias por el premio que me habéis dado, que me ha hecho muchísima ilusión. Siempre es un empujoncito cuando eres fotógrafo y tienes algún reconocimiento. Siempre se agradece mucho. Y luego, quería acordarme de la niña, de la fotografía, que podría ser cualquier otra persona, porque lamentablemente hay mucha gente en este mundo pues que tiene unas condiciones realmente terribles de vida, laborales, de todo. Pero bueno, en este caso, como ha sido la niña esta la elegida, me he acordado mucho del momento en el que hice la fotografía, en el que la muchacha estaba cargando tantos ladrillos y, bueno, me gustaría algún día, que creo que no será posible, el acercarme y compartirlo con ella. Bueno, me gustaría. Bueno, como veis, no se me da muy bien lo de grabar vídeos. Cuando tengo la cámara soy otra persona, muy valiente y tal, pero cuando soy yo el modelo, pues se me da bastante mal. Lamento no poder asistir, me he enterado un poquito tarde, tenía unos trabajos fuera y nada, no los he podido aplazar. Espero que el año que viene pueda acercarme, que tenga esa suerte de poder acercarme. Y nada, de nuevo agradeceros el premio y nada, desear que paséis una buena tarde. Hasta luego, un abrazo. Pois no nome de Arturo López Illana recollo o premio Maite Galiñanes. Pois así quedan entregados estes 3 premios que neste ano 2024, xa lles contei, eran moitísimas as pezas presentadas a este concurso, moito nivel, como puideron comprobar, así que todos os anos ten mérito, pero especialmente é reconfortante cando hai tantas candidatas. Ben, pois quedan menos agora para que fagamos a entrega xa dos premios MECA 2024, pero antes diso vai haber aquí outro momento que seguro que non agardaban moitos dos que están vostedes aquí. Igual agardaban asistir a unha entrega de premios, tamén algunha actuación musical, pero igual non esperaban hoxe convir o teatro. Pois igual ter agora unha peza de teatro completa sería un pouquiño longa, pero imos ter o máis parecido. O grupo de teatro en Xebre está hoxe aquí, bueno, están integrantes deste grupo de teatro, eles teñen unha peza que se chama Homes, unha especie de parodia dos homes desde o punto de vista das mulleres, como
digo, ese espectáculo pois é imposible de representar agora mesmo todo completo aquí, pero seleccionaron un fragmento para nós para esta tarde. Así que quedades con enxebre. Un aplauso. Casi, señor Llano. Sí, venga, pues. Vamos allá. Ahora, vamos a hablar. Ay, homes. Ay. Homes. Ay. Os homes toreamos. Home. Sobre todo, os homes que nos echen o ollo. Home. Claro que tamén os hai, que non nos gusta nada, que ainda nos torean máis. Home. É que mirando ben, nenas, a relación esta home-muller trae cola, Home, sí, fanse chorar, pero tamén ri. Home, tamén. Home, pois claro. Home, depende. Home, ten o seu chiste. Agora que, mirando mellor, a verdade é que fixándose ben e tal, que queredes que vos diga, non? As relacións estas baseasen sempre en pequenas cousas, verdade? Home, pero esas pequenas cousas, os homes non... Sí, os homes, nena, queiras ou non. Queiras ou non, dalle que dalle, e nada de nada. Nada. Home, non son tan... Home, non. Pero ás veces son tan... Sí. Home, pois claro. Ni claro, ni oscuro, nin arre, nin xo. Nenas, non sei que dicirvos, pero hai veces que xa non podo máis. E cabreome, e choro, e poño máis gritos. Entón... Que? Ai, mira, entón, non sei o que faría. Pero muller! Nin muller, nin home, nin jato, nin can. Home. Todo ten o seu lado positivo, incluso os homes, verdade? Home, sí. A mí é que frecuentemente me entran ganas de meterme en un xapín. Como, sabedes que faría? Vamos a hacer todos. ¡Ala, fora todos! Home! ¿No? Home, non. Estamos condenadas a compartir o planeta con eles. Ai, non sei, ás veces poden ser moi simpáticos, parece. Home, compartir un planeta, mira. Pero compartir a casa, home, iso sí que é delicado, Home, vivir como un home ten as súas vantaxes. Por que o dis? Porque se dá seguridade. Entre outras cousas, claro. Por non sei tal. E cando seguridade é de levar a casa en coche. Sí, porque cando finalmente ficabas para cear con él e te acompañaba en coche... ¡Oh, que arrepío! Tiñas que estar moi alerta ao modo en que te abre e aparcaba o coche. Se aparcaba en una vía e deixaba os intermitentes movendo sin parar, quería decir que tiña pouco tempo. E dicíase aquilo de, bueno, pues nada, xa nos veremos outro día. Piquiño nas lixeras e ves para que vos quedo. Se aparcaba en primeira fila, pero non sacaba o contacto, acababas de fumar o cigarro que te derás a topar ali a túa calle. Quizás un beixiño nas meixelas e lle decías unha cea encantadora e marchabas tranquilamente. Pero se aparcaba a primeira fila e ademais sacaba o contacto... ¡Guau! Atendías con toda a pachada o cigarro e lle decías aquelo de... Ai, que tal, non? Pero que curioso, non teño nada de sono. Entón... Desde entón, o peor que se podía pasar é que nin aparcara nin nada tú, senón que Andrés o patrimazal da túa casa che dixera, oia, sabes que, nena? Igual che deixo aquí, aproveito o semáforo, faiche ben, ala, entón, a coidarse. Todo iso non te pasa se vives con un home. Home, non. Se vives con un home ou dir a cama con él, xa non te pode causarse ningún problema.
Home, muller non é o mesmo. E por que non? A min o que máis me gusta é o meu amante. Nena, que é sí. Home, desde que a Margarita Duras escribiu aquel romance se puxo moito de moda, Ai, non sei, é que o amante é o outro, non? O que outro? O muller, o outro, o terceiro, o que non é o teu parceiro. Ola, moxiña morda! Nada. A min, como máis me gusta chamarlle, é o meu amigo. Ai, non. Eu teño cantidade de amigos e non viven comigo nin ganas. Pois claro, entón, como lle chamas aos demais? Os coñecidos. Sí, home. O meu amor. Ala! Eu tamén sinto moito amor polas plantas e non me meto na cama. É concubino. Que é ainda máis cursi. Home, se o queremos presentar para nos entender dunha maneira formal, sempre podemos decir é o que cohabita comigo. Cohabita. Oh, que feo! Semella que estás a cubrir o formulario para empadroar. Ai, sí. Home, tamén podes decir este Pepe, con quen comparto a miña vida. Sí, home, e con quen pelexo cada 2 horas. E con quen teño problemas a hora de compartir o baño. E a quen lle gustan os garbanzos con chourizo. Sí, este Pepe, a que te dou unha lampada cando se tira peidos na cama. Anda xa. É o meu querido. Amante, concubino, querido, agarimo. Nena, parece que te quitan amizades peligrosas. En realidade, o máis normal é dicir é o meu polvo. Levase moito, sí. Ai, pero é tan vulgar. Home, a ver, chamarlle noivo tranquiliza moitos pais, Para iso, prometido. Prometido, non, cariño, que entón tes que casar. Ai, sí. De feito, tamén se leva moito últimamente decir é o meu home, aínda que non estés casada, Sí, pero iso é facer trampa. Muller, así polo menos as veciñas non te miran mal. Olla de rapatas, eu xa me estou facendo lío. E se o deixamos como principio? Como? Como dixerte, sinxelamente, é ela. Sí, pero se vas con él pola rúa e que atopas unhas amigas, non lle presentarás dicíndolle ollade, este é el preséntolo. El, Carmenchu e Antoniña. Dille, este é Pepe, e punto. Sí, pero se non especificas nada. Pero por que tes que especificar algo? Hombre, sempre quedas ben, non? Podes non decir nada e das por descontado que coas que te atopas xa saben que o teu a túa cousa. E vas a dicir, mira Pepe, presento xa Antoniña e Carmenchu. Entón vas. Cóllelo por debaixo do brazo, mete a cabeza baixo do sobaco para que elas se den conta de que é el. Hai unha cousa moito mellor aínda. Claro. Non o presento. Pois claro. Agora que o problema real non é como chamarlle, nin como presentarlo. Home, sempre dá un pouquinho de vergoña presentalo, non? Ah, sí? Ai, a ti non. Home, depende. Nada, home, nada. O problema real é como vivir con el. Dirás? Sí, porque vivir con un home quere decir o contacto con un home pode ser máis... Ai, sí. Mais o que? Non sei, máis animal, máis salvaxe. Mais egoísta. Mais porco, vai. Sí, que o contacto con un home sempre trae problemas. Cales. Moitos. O que me dis cando durmen riba túa, esmágate con unha balea como se fose un mar de suor. ¡Que oso! Entón as batallas para ver quen estira ese pica coas mantas. El, sempre as queda el. Pois claro! E a teima de abrir as xanelas en pleno inverno. Oh! Home, o peor de todo, aparte de que pica coas mantas e que suda como cochos, é que abrir as prestas son os ronquidos. Iso que din que só roncan nunha postura concreta é mentira, porque que te das un corazón nas costelas e mudas de postura, os mos unha raspa e ronca máis forte aínda. Muller, ese por culpa da vegetación. Das vegetacións, pois que ya superen e que ya arranquen as vegetacións esas, home. Sí, señor. Eu pregunto unha cousa. Os homes que roncan, saben que roncan? Cando roncan? Pois claro. Entón non teñen perdón de Deus. Sí. Se cando les ouvimos roncar, só temos un consolo. Saber que polo menos non están mortos. Se ronca, entón existe. Iso! E o peor de todo é que roncan todos de maneira diferente. Iso sí. Ella que se velle un tópico, non todos os homes son iguais. No. Hai homes. E home. Home, que dirás? Home, que queres que che diga? Hai nos que máis vale a pena non achegarse a eles. Cales. Os que hai que evitar por enriba de todo
son os príncipes azuis. Ah, sí? Ah, pois a mí cando era pequena contábame. Muller, cando eras pequena, e por que os príncipes azuis? Porque non teñen pilila. Claro! É verdade, non me decatara disso. Pero en realidade son tantos os que hai que evitar. Home, sobre todo os ligóns. Ai, sí. A min dá unha pena, só saben ligar. Sí. Os hai que nacen poetas, os hai que nacen xordos, cegos, tarados, os hai que nacen lidóns. Non hai nada que facer. E seguen sendo hasta caspichan, tú. Pois sí. E o gracioso? O que che fai unha putadilla detrás da outra? Sí, o que cando vas con el no ascensor, comeza a dar saltiños, se fai a zancadilla e se pon a rir. E che di que te trae un regaliño e que poñas as mans, e che deixa unha cousiña verde que non sabes o que é, e resulta que é unha boliña de mocos secos. Eu a ese sí que non lo aturo. Pero no fondo non amolan. Home, que queres que che diga? Os peores son os peligrosos. Que queres dicir? Os perversos. Ai, que medo. Si no fondo de cada un hai un cocho, no fondo dos perversos hai un cortello inteiro. Como te pasas? Non, en serio. Hai os que sos vestidas e chameazan con coitelos, ou se che chantan as uñas ata che facer sangrar, ou se che tiran dos cabelos. E dos pelos! Ah! Falando de porcos, e o que vai por fora? Que queres dicir? O porco, no xento, o guarro, o marrán, o que bota cigarro e ten 2 dedos de cerveza, miguiñas de pan, 3 moscas saboreando e un calcetín ben molladiño emporcallado como un pelindro. O que te apesta os pés. E a boca. E o cu. E leva manchas marroncitas nas tirolas. Ah, pero que noxo! Que para ser porco necesitas ser gilipollas, Si dirás. Agora que tamén hai cantidad de gilipollas que son moi limpos, Cantidade. E que gilipollas é unha categoría de home e non especialmente minoritaria, que digamos. Ui, non. E gilipollas tamén se dan? Pois claro. Ademais, os gilipollas acostuman a xuntarse entre eles. Oye, o amigo dun gilipollas acostuma ser outro gilipollas. E se un gilipollas casa e tes fillos, tamén lle nacen gilipollas. É como unha praga. Sí, e desgraciadamente aínda non se inventou unha vacuna para gilipollas. Hai moitos tipos de gilipollas, pero a única esencia que teñen é que son gilipollas. E ao longo da tua vida, como mínimo, sempre te atopas a un infalible tú. E sabes como se lle recoñece? Como? Que sempre di: ai, que vida máis gilipollas la miña. Os gilipollas sí que hai que evitarlos. E os modelos publicitarios? Ui, deses. Se impresionan cando os ves, pero cando abren a boca, tens que cruzarte de pernas para non te facer pipí. E son todos iguais, non teñen ninguna graza. Os intelectuais. Só se dispón desa. Se che ven a última poesía que escribiron. E ten cara rollo. E os deportistas? Home, hai uns de moitos tipos. Os peores os do chacal. Son os que teñen barriga. Barriga, Que noxo. Todos acaban tendo a cariño. Bueno, e os peores dos peores? Os das profesións liberais. Arquitectos, administradores, abogados, xuíces. E os médicos, dentistas, naturistas, homeópatas, cardiólogos, xinecólogos, masajistas. E os artistas que? Pintores, escultores, músicos, directores de orquesta, de cine. ¡Esgar! E millóns máis, pasteleiros, kiosqueiros, Peluqueiros, farmacéuticos. Caixeiros. porteiros, Caixeiros automáticos. Porteiros automáticos, cabeceiros, Verduleiros. Charcuteiros. choriceiros, choritos, macarras, Colgados. fantasmas, Vampiros. homes lobos, homes galiña, Homes galo. homes mosca, homes pulga, homes microbio. Homes invisibles. homes home. Ui, estes cales son. Os homes! Home! Ben, pois imos facer entrega xa do primeiro dos premios MECA desta tarde. Vai facer entrega Alejandra Lamas, 3 mulleres son as que van entregar: Alejandra Lamas, María López e Mari Carmen Gontar. Así que subidas 3, que des estar aquí un cachiño conmigo. Un aplauso para elas. Este primeiro premio MECA vai recoñecer a unha muller
muller que sempre estivo en diferentes traballos moi ligada ao mundo do mar, dende estar mollándose, en un mellor dito, no traballo, ata estar reivindicando os dereitos das mulleres que traballan no mar. Imos coñecer un pouco máis de Lola Gondar con este vídeo. Carry emotions, the weight of the ocean. Para min é unha muller única, é unha muller traballadora ou é unha mariscadora moi importante nesta cofradía. Foi unha muller que traballou hasta 20 anos luchando por todo o colectivo do marisqueo a pé. Aparte de luchar polo marisqueo a pé, tamén luchou polo resto dos sectores. Foi unha muller, como digo eu, multiusos. Ela era unha muller que sempre estaba a todos, sin cobrar nada a cambio. Ela, como decía, a miña segunda casa é a cofradía, casi moito máis horas na cofradía que na miña propia casa. É unha muller traballadora, valiente, non lle importaba enfrentarse a nadie, nin quedar a mal con nadie, con tal defender o de todo. Xa non é das razóns, senón o de todo. The weight on your shoulders, trying to put it down. You fall and you break, you got battles to take, but you figure it out, yeah. Eu son o fillo maior de Lola e vin todas as cousas que fixo. Nos 80, por exemplo, traballou de todo o que pudo porque naquela época non había traballo. Pois plantaronse as terras, coidaronse as viñas, coidaronse os animais, foise a seca, no gran alquilábamos os pupilos. A verdad que o traballo dela foise sacar a familia adiante en todo momento, todos estes anos. Por suposto, onde máis prosperou e onde máis logrou facer a súa carreira profesional foi nas mariscadoras do Grove, coa cofradía do Grove e coas compañeras do mariscadoras. Eu penso que Lola para as mariscadoras é un referente en canto a xestión do marisqueo a pé. Ela supo durante 20 anos levar todo un colectivo formado por máis de 400 persoas. Para min é unha persona super traballadora que sempre defendeu o sector por encima de todo. Daba igual se estiñan a enfrentar a Consellería do Mar, se estiñan que enfrentar a calquer outro colectivo, por defender sempre as praias e o traballo do colectivo do mar. Sempre que facía falta, Lola estaba aquí en 5 minutos. Eso que máis se valora dela, que ela nunca lle importou as horas que perdeu aquí, horas non remuneradas, o perdón non é remunerada. Ela perdeu moitísimas horas da súa vida aquí, da súa vida familiar, ao fin e ao cabo, pola cofradía. Eso é algo que hai que valoralle. En 20 anos sempre saleu elegida con maiorías aplastantes. Eu penso que ten un reconocimiento de toda a cofradía, desde a directiva aos traballadores e incluso o sector. Tamén hai na nosa casa, para a nosa familia, todo. A min que me coidou xunto con meu pai e con meu irmán, que nos deu todo o cariño do mundo, que nos enseñou todo o que sabemos. Da persona da miña nai, o cariño, a constancia, o esforzo, o non rendirse, o traballo. A verdad que a xente, antes non sei a pasta que estamos feitos ahora, pero a xente antes estaba feita unha pasta que non sabes onde sacar o tempo, a enerxía, e a bastia. Ela, hai que recordar que tuvo que enfrentar a cosas duras na cofradía, a crisis económica, o marisco quedaba sin vender, ela pasou moitas noites sin dormir para lograr conseguir unha primeira venta de marisco para que as mariscadoras poden levar o sustento ás súas casas. Ela enfrentou o festín, tuvo que dirigir os traballos de, organizar os grupos de voluntarios que viñan, tuvo que enfrentarse a desaparición do berberecho a causa da martelia. O sea, un montón de cousas que quizás non se valoran, pero co tempo eu penso que as novas xeracións van se dar conta do traballo feito e do camiño, porque agora, sí é certo que o marisqueo sigue tendo problemas, seguirá habendos, pero ela abreu un camiño que agora hai, por así decirlo, uns cimientos polos que traballar, non?
falando sobre o oficio de mariscadora, da súa dignificación. Eu penso que a xente do Grove, cando ve a miña nai, vea con moito cariño, porque é unha persona que traballou moito polo colectivo das mariscadoras, logrou crecer de camiño co propio oficio de mariscadora. Foi un oficio que se foi indo a máis, foi se profesionalizando, foi se dignificando. Miña nai estuvo aí tamén con elas. Eu penso que as mariscadoras, cando falan con elas, falan de su cariño. Eu creo que un dos papeles máis importante que tuvo Lola nesta cofradía, para min, en primeiro lugar, conseguir a seguridade social para todos, que é o que consegueu hai 20 anos, conseguir para todos. O que estamos falando antes, non miraba por ela para todos. Mentre que había moita xente que non quería, porque costaba soltar esas cartas ao final de mes, e elas lucharon contra todo eso. Despois, para mí, os foi un loco máis grande, porque gracias a eso están cobrando moitísima xente, que podemos decir que se vive do mar, se compraron do mar, e viven desto. Hombre, eu creo que é un premio moi merecido, porque se falamos de xente que lucha, máis luchadora que ela, 20 anos aí, un colectivo de 400 e pico personas, e además é que se digo, xa non solamente eran as mías, sino tamén defendeu os outros sectores da cofradía, mulleres e homens, que é mellor merecedora que ela. Cada día tu amor me da felicidad y despierta cosas que nunca sentí jamás. Miña nai merece este premio por tamén representar a unha forma de muller desa época. A mariscadora, a traballadora, ela tocou e non representaba a todas, pero merece por eso, porque toda a vida traballando, a verdade que merecido totalmente. Eu creo que miña nai merece este galardón polo seu traballo durante tantos anos na cofradía sendo mariscadora, e creo que non nome de todas as mariscadoras as que ela tentou representar ben. É un premio colectivo, diría eu. Es que llegaste a mí. Para min, este reconhecimento a Lola é moi merecido. E o colofón final a unha trayectoria para min impecable que tuvo aquí na cofradía. É unha muller traballadora con carácter. Ela sempre loitou polo interés do sector do mar. E eu penso que eso é algo que debe ser recordado. Para min é única, é única. Falar de Lola, eu penso que se merece ese premio por todo eso, porque ela é unha traballadora nata e aparte, o puesto de traballo dela era o puesto de traballo. Se había que ir ás 6 da mañá, aí non había problema nunca. Nunca hubo problema sobre eso, sobre madujar. Vamos a andar igual. A veces eu tiña cansada e non tiña ganas de camiñar, porque ela tiña o seu traballo e o meu. Viña cansada e dixía, hoxe non vou ir. Tenis, vámonos, lixeiriña diante de min. Eu iba porque eu sabía que me facía ben estar con ela. Para min non tiña palabras. Lo que siento porque no quiero mirar, entenderás lo que siento por ti. Hola Lola, espero que che guste este recuerdo que che estamos facendo por non poder estar aí acompañándote nun día tan especial para ti e todos vós. Moitas felicidades polo teu retiro e agora a disfrutar e a pasarlo ben. A ver cando nos vemos pronto. Espero que che guste. Veña, moitas felicidades, suerte. Hola Lola, que solamente unas palabras para decirte y desearte esta enhorabuena por el premio que vas a recibir. Te lo mereces, eres una persona que lucha y que ha luchado mucho por lo vuestro, por lo gallego. Eres una excelente persona y bueno, pues queremos desearte pues graciñas y moitos bicos. Hola Lola, cuánto me alegro de que te hayan dado este premio. Te mereces eso y muchísimo más. Gracias a ti, mi familia y yo supimos de la belleza y de la riqueza de esa preciosa ría. Gracias por haber sido tan buena amiga y tan buena madre con los míos y conmigo. Te quiero mucho, mi mamá gallega. Lo que siento porque no quiero mirar, entenderás lo que siento por ti.
pouco nerviosa, xa me fixese deschorar. Boas tardes a todos. Moitas gracias para todos os que pensastes en min para este premio. Este premio teño que, en primeiro lugar, a miña familia. Teño que darlle as gracias a todas as mariscadoras e mariscadores que confiaron en min durante todos estes anos, a directiva da cofradía que estuveron ao meu lado, tanto mariscadoras que formábamos parte da directiva como mariñeiros. Teño que agradecerlle moito que sempre me apoyaron e non faltaría máis aos traballadores da cofradía que sempre estuveron aí e están para todo. Moitas gracias a todos e boas noites. Moitas gracias a todos, de verdade, de corazón. Quedan aínda máis momentos emocionantes, pero antes imos poñer un pouquiño de música. Unha alumna da Escola Municipal de Música Elae, Laura Campos Lores, vai interpretar o piano Ballad pour Adeline de Richard Clayderman. Un aplauso.
e imos agora co outro premio Meca desta noite. Van facer a entrega del e vou pedir que suban xa ao escenario Dolores Moldes, Marisa Domínguez e Rosa María Blanco. Un aplauso para as tres, grazas por estar aquí. Este premio Meca é para unha muller que, bueno, eu personalmente, supoño que moitos de vos tamén, recordamos cando eu era pequena, ela tiña... Quizás máis importante e inspiradora a hora de que puller entender o mundo das plantas. Pero o seu coñecemento creo que nos deixou un pouso importante e topámonos cunha persoa que creo que das precursoras no Grove deste método tan responsable e tan comprometido coa terra e coas plantas como é a permacultura. Sempre o digo, pero certo, Adelina mostrou-nos a vida a través das plantas e para nós esa fonte de información é clave para respetar, para comprender. Non sei que Bueno, primeiro que unha persoa con ese coñecemento, con esa sensibilidade, con ese método de traballo na súa horta, de respeto, de un pouco de ser intermediaria, un pouco do que se cultiva, non era fácil topar. Hubo que sí me sorprendeu cando cheguei a ela, pois a Mequía, pero dentro do ámbito, porque vivíamos en a veciña, e sorprendeume que era unha persona como Adelina no Grove, pero estaba como aí, como agochada. Para nós foi un descubrimento, un traballo tan sensible alrededor da permacultura no Grove nunha horta, creo que como Adelina ninguna. Miña nai traballaba muitísimo, como todas as nais daquela eran traballadoras natas. Compaxinar a maternidade co traballo, supoño que tuvo que ser unha tarea faraónica. A pasión da miña nai daquela xa era a horta. Cando nós éramos pequenas, ela xa estaba vinculada á horta, sempre plantou. Pero nós non tivemos unha infancia al uso con zona de xogos, con parque, con amigos e cumpleaños felices. Miña zona de xogos era un laboratorio tremendo, con probetas, microscopio, libros, plantas mogollón. As salidas eran salidas ao campo, a identificación de plantas, aprender os usos das plantas a nivel culinario e a nivel medicinal. Esa foi a nosa infancia. Entonces, como nos marcou Adelina, a mí e a miña irmán medioambientalmente? 100%. O sea, todo o que sabemos é gracias a ela. E agora transmitir eses coñecementos que nós sabemos a outras personas, pois supoño que vai con ela. Acordo unha vez que íbamos pois, aos domingos, tiñamos cartos para o cine, para nada máis. Xa querías ir ao Isolino a tomar unha Coca-Cola, non había. Entonces un día dime a ela, mira, sabes que podíamos facer? Non sei se lle acordará, pero a min quedoume moi grabado. Podemos ir un domingo ao cine e outro domingo non. E así aforramos os cartos para poder tomar a Coca-Cola. E dixo, pois non é mala idea. Pois mira, ela viña deses detalles, así sempre sabíase do paso. Ela sabíase sempre do paso. Xa facía tempo que había que recoñecerle a Adelina este traballo, porque o ten todo, ten unha horta que é casi unha escola en si mesma, ten esa vontade moitas veces didáctica de poder contar e ensinar os seus métodos de traballo, por ser unha muller empoderada que coñece un pouco a súa historia e puido con todo e máis. A veces aparecemos outros que parece que temos máis protagonismo e cando a Adelina e o seu traballo leva aí moito máis tempo, así que eu creo que é máis que ben merecida e xa era hora tamén. Eu vexo a Adelina como un referente a mulleres, porque ela todo o que se lle pon nas mans, todo facía. Que para min é un referente a nivel galego, por todo canto ela sabe, de forma autodidacta. Ela estudiou, ela experimentou, ela plantou, ela sacou o seu, de varios métodos de cultivo, sacou o seu propio método.
ten moito que ensinar e nós temos moito que aprender da Adelina. Eu sigo aprendendo da Adelina día a día, como filla e como persona. Hola, Adelina, a 2000 kilómetros de aí. E desde aquí, mándoche estes biquiños polo premio que che dan. Te lo máis que merecido. Disfruta. Chuliña, miñotina. Quédate. Adelina, chicas, felicidades. Estamos moi orgullosos de ser sobre todo as manos, mas sobre todo unha amiga así que justamente este premio que muy emocionante. Hola, ¿qué tal? Saludos aquí desde la cocina de Santa Casasolla. Te queremos felicitar por todo lo bueno que te pase y gracias por trabajar con nosotros. Besos. Hola, Adelina, moitas felicidades por este galardón. A verdade é que me encanta cada vez que entras polo restaurante, non das as explicacións de todas as cousas que nos traes, como vives, a pasión que desprendes polo teu traballo. A verdade é que é un orgullo, enhoraboa. Enhoraboa, Adelina, por ese premio tan merecido. Mereces eso, moitísimo máis. Apertas. Hola, Adelina, queremos felicitarte por o recoñecemento que che van a dar o día 8 de marzo. Merécelo como persona, como profesional e sobre todo porque soupeches reinventarte profesionalmente e demostráchelo ampliamente durante todos estos anos. Un saludo. Boas noites. E gracias a todos por vir. É que me deste de onde máis me doi. A ver, eu xa ve... Lola decía que se emocionara, pero xa vi chorada da casa, me parece. A ver, para min é todo un honor e un orgullo haber estado aí, pois eso, transmitindo as cousas que eu fun vivindo, sintindo, e eso manifestalo cunha cebola e cun puerro non é fácil. Pero realmente o que ocorre é que cando tives esa sensibilidade nas persoas, cando van a comer ese puerro, que se manifestan desa maneira, cando ti transmites e te das cuenta de que a clave da vida, a clave da evolución na vida é unha bacteria, pisas de outra forma o suelo onde cultivas e meter a man na terra e saber cantos latidos ten, eso faise cos anos. Eu empecé moi rapaza xa con esas cousiñas.
A miña meta era esta, eu tiña que acabar aquí. A meta miña era acabar facendo o que toda a miña vida quixen facer. Foi posible habelo feito por tamén rodearme de persoas que entendían a miña filosofía, a miña forma de ver, a miña forma de coller unha cebola e plantar unha lechuga. É algo que deberíamos de facer todo o mundo, todas as persoas deberían de sentir eso, porque non ten parangón con outra cousa. Que ti collas unha semilliña, a botes na terra, esperes aí e ajardes de día e de noite, porque hai que salir coa linterna, coller as caracolas, para non botar venenos ni nada deso. E despois saber que o cometido, o objetivo de ese gesto tan pequeniño xa ten futuro, porque tiene unha lechuga, cando a sementas xa ves o futuro, e o futuro é comela, é levala mañán ao plato e darle a degustar ás persoas que cho piden e cho solicitan. Moitísimas gracias a todas estas persoas que manifestan e que se me mostra ese ratiño de cariño e de amor que eu lle vin ao cabo de durante tanto tempo. De verdad, non pensín eu que fixera tanta mella. Non, eso me rompeu un pouquiño por dentro, porque xa a música que me puxeron, esa xa doe, a min doeume. Gústame, me encanta, pero me doe, porque era a sintonía que eu tiña no programa de radio. E sentir eso, hai pouquinho, que deixín, que non hai tanto que o deixín, sentindo esa cola de min, pero sentila ahora, puxo os pelos, din ahora, os pelos de punta, non? Hai que vivirlo de outra forma para saber o que é poñer os pelos de punta. Eso sí, é que che poñan os pelos de punta. E nada, pois moitísimas gracias. Lle dou, pois, o meu mérito, entre comillas, a todas esas persoas que me dan o seu cariño. E aquí estou e espero seguir, porque non me quero jubilar. Quero estar con todos ustedes o máximo que poida. Mentre me chegue agua a terraza, vou estar sempre con ustedes. Moitísimas gracias. Pois, feito o máis importante desta noite, xa vai quedando pouquiño, pero ainda nos quedan algunhas cousas, non? Para ir concluindo xa este acto de entrega dos premios MECA, ten a palabra o alcalde do Grove, José Cacabelos. Ola, boas tardes a todas. Temos que poñer unha escalera aquí neste lado. Fanse moitos metros para vir aquí a este micro. Moi boas tardes a todas, benvidas a este acto. Moitísimas gracias por achegarnos hasta aquí, hasta o auditorio, para compartir unha gala destes premios MECA, que son principalmente un recoñecemento, tal como dixo a miña compañeira Noemí Outeda, todas as que falaron, bueno, quero agradecer a todas as persoas, sobre todo a todas as mulleres, porque principalmente hoxe o protagonismo é feminino, que fixeron e que están facendo posible pois esta gala, non? Tanto a Lorena Ivory con Carlos Umbiña, como as rapazas da Escola de Música, como as actrices de Enxebre, como a nosa presentadora e todas as que participaron.
Se me permiten unha pequena reflexión, que, bueno, isto 8 de marzo que vimos celebrando o que vimos reivindicando durante tantos anos, ten un pouco de historia. Podíamos posiblemente poñernos no ano 1789, cando foi a Revolución Francesa, donde posiblemente ali se fala xa de que as mulleres, cando salían ás rúas, tamén salían para reivindicar un pouco o papel da muller xa naquela época. Nos primeiros anos do século pasado, en Estados Unidos, en Copenhague e en outros países, hubo movimentos feministas, femeninos de mulleres, principalmente en aquel momento estaba vinculado á reclamación do traballo, a reclamación da igualdade salarial, das condiciones de traballo, e, polo tanto, incluso nos seus primeiros momentos se falaba do Día da Muller Traballadora. Hoxe se fala xa do Día da Muller. Levamos moitos anos traballando, reivindicando, celebrando estas xornadas, e parece que despois de tantos anos de facelo non damos aprendido, porque, sinceramente, eu teño que reconocelo que a veces xa en estes momentos falo desde casi desde a rabia, pensar que o que eran pasos hacia adiante hoxe en día e cando escoitamos determinadas declaracións parece que volvemos para atrás, e o que hai que dicir é que hoxe o que está reivindicado claramente é o feminismo, e o feminismo non é outra cousa que a igualdade, o desenvolvemento, o progreso nas mesmas condicións en isto que formamos e nos chamamos todos seres humanos, os homes e as mulleres. Pero que ahora empeza a haber discursos que parece ser que se eres feminista ou apoiar o feminismo ou traballar para que cada vez se consigan máis valores polo feminismo, parece que algúns están moi empeñados en decir que eso significa restar cousas aos homes, con un discurso absurdo e totalmente zafio e totalmente vacío e totalmente equivocado. Pero esos son uns mensaxes que incluso nos últimos datos que estamos coñecendo están empezando a calar nos máis xoves, e iso é preocupante. Por lo tanto, unha labor de todos e de todas reconducir este discurso, e o discurso do feminismo, como digo, non é outro máis que a igualdade, que crecer conxuntamente para ser máis iguales, máis libres, máis poderosos, con máis progreso, máis desenvolvemento, e que, desde logo, a muller ten un papel clave na evolución da historia nestes días, en estes anos, na nosa comarca. Eu, escoitando e falando con moita xente, propoñerles un exemplo. Todos nos acordamos da lacra social que foi a droga na comarca do Salnés. Quen realmente se enfrentou a ese gran problema foron as mulleres, foron as nais, que se levantaron, que se uniron, que se colectivizaron e traballaron conxuntamente para salir adiante. Por lo tanto, non é solamente unha reclamación e unha demanda de traballo, senón que é unha demanda social. Estamos a falar dunha igualdade social. E un bo exemplo son as dúas mulleres que se subiron a este estrado para recibir este recoñecemento. Lola, desde un traballo que todos coñecemos, que nos identifica como que somos aquí no Grove, na Ría de Arousa, en toda Galicia, como é o traballo da mariscadora, pero que ademais con esa vontade sempre da mellora social, das melloras nas condicións laborais, facendo sociedade a través dese traballo da colectividade, do asociacionismo, de reivindicar, de pedir e de negociar e de reunirse e amosar esa capacidade que este sector nos fai e vemos no presente, e iso é o exemplo de Lola. Polo tanto, parabéns por este recoñecemento que eu penso que é moi xusto. E que dicir, por suposto, de Adelina, esa visionaria que desde fai moitísimos anos xa traballaba en algo que hoxe está de moda e que todos falamos: a sostenibilidade, o medio ambiente, a economía circular. Que lle vamos a contar a Adelina? Si eso ela xa o viña falando, xa o viña vivindo, traballando, cultivando, e ademais con esa capacidade, como todos podemos escoitar, de transmitir esa cultura, ese coñecemento, esa sabiduría
que nos conecta á terra e, como acabamos ben de escoitar, nos conecta en definitiva á vida. Dous exemplos moi caros de que as mulleres son, están e teñen que estar sempre con esa forza para traballar no camiño do feminismo e da igualdade. Isto non se trata de máis para uns e menos para outros, isto se trata de sumar para seguir avanzando. Vamos a seguir traballando todos xuntos para que principalmente os homes nos demos conta de que é necesario ser feminista, porque de aí vai a depender o noso progreso, o noso futuro e facer un mundo mellor. Quero, ademais, se me permiten, acordarme hoxe de mulleres, porque aquí falamos desde o Occidente e dentro que cabe, me van a permitir a expresión, temos certa sorte. Pero hoxe sí que quería simbolizar esta reivindicación do 8M nas mulleres iraníes e as mulleres que padecen a dictadura de Irán, que levan moitos anos sufrindo e que necesitan que nas outras partes do mundo tamén falemos delas. E tamén me quero acordar das mulleres palestinas que están a sufrir hoxe un xenocidio por parte do pobo israelí. Cando non se respeta a muller como parte desto que formamos os seres humanos en igualdad de condicións, nos estamos equivocando e o mundo é peor, porque se as mulleres que se levantaron contra a droga na comarca do Sarnés, se as mulleres mariscadoras representadas por Lola, se as mulleres que nos ensenan a sostenibilidade do medio ambiente, o futuro, a economía circular, que cando se ponen a traballar e se ponen en pé, en definitiva, cando unha muller se pon en pé para reivindicar, para loitar, o mundo se fai mellor. Polo tanto, sigamos adiante, porque é máis necesario que nunca defender a igualdade e defender o feminismo. Moitas gracias. Pois, para concluir, recibimos de novo no escenario o dúo Ibori, a Carlos Soubiña e Lorena Castro, van nos interpretar o tema A Virxe do Portobello de Manuel de Dios, o piano Carlos, a voz de Lorena. Eu canto para olvidar, eu canto para olvidar, eu canto para olvidar. A Virxe do
quería convidar de novo a subir o escenario as premiadas, as integrantes do Consello Local de Igualdade, a Corporación Municipal, bueno, a todo o mundo que estivo participando deste acto para facer unha foto de familia. Por favor, subide, que así facemos esa última fotografía. E o resto, pois, moitas grazas por estar aquí esta tarde de domingo e sigamos loitando pola igualdade. Ata outra edición dos Premios MECA. Grazas.